Hoxe imos comezar coa poesía de vanguarda galega, que se desenvolveu baixo o mesmo contexto que o tema anterior, mais neste tema non é tan importante desenvolvelo. Aquí, onde temos que pararnos é no contexto das vanguardas en xeral, porque as vanguardas foron unha serie de movementos artísticos que se desenvolveron en Europa entre 1910 e 1930, baixo a máxima de a arte pola arte. É dicir, non pretendían imitar a realidade, senón crear un concepto completamente novo. E, para isto, rompían coa tradición. Para redactar vos o tema, con saber isto que acabo de dicir e citar algunha das vanguardas das que imos falar agora, xa vos chegaría. Pero eu vou entrar a profundizar un pouco en cada unha delas para que teñades unha idea xeral. Dentro das vanguardas, tamén chamadas os ismos do século XX, destacaron movementos como o futurismo, o cubismo, o dadaísmo, o surrealismo e o creacionismo. En que consistían cada un deles? Pois ben, o futurismo era unha corrente artística que veneraba a velocidade, o progreso, as máquinas e que para iso nos seus poemas suprimían adxectivos, adverbios, querían imprimir moita velocidade. Foi unha corrente que normalmente se asociou con movementos fascistas e que naceu a través do Manifesto de Marinetti. O cubismo foi un movemento principalmente pictórico, que descompoñía a realidade en liñas e planos xeométricos, pero tamén tivo o seu equivalente en literatura, no que apareceron os caligramas de Guillaume Apollinaire, poemas que pola súa disposición tipográfica semellaban debuxos. O dadaísmo foi un movemento que reaccionou contra toda a lóxica e a razón para liberar a fantasía, e para isto empregaban métodos como collían un xornal, recortaban palabras, botábanas todas nunha bolsa e despois ian sacando aleatoriamente unha a unha e formaban un poema. O surrealismo foi un movimento inspirado polas recentes investigacións sobre a psicoanálise de Freud e por iso tomaba toda a súa inspiración do mundo dos soños. Non buscaba a lóxica, buscaba, como o dadaísmo, liberar a fantasía pero non dun xeito tan agresivo. Para isto empregaron técnicas como a escritura automática, escribían directamente sen antes pasar un filtro ou ordenar lóxicamente as frases, ou o cadáver exquisito que tamén foi empregado polos dadaístas. Collían unha folla de papel, escribían algo, doblábano, pasábano a outro escritor, esa outra persoa, sen ver o anterior, escribía outra cousa, e así constantemente ata formar un poema. E por último, o creacionismo foi un movimento que se baseaba en tomar o poeta como un deus creador, é dicir, este non tiña que imitar a realidade, senón crear unha propia, e para iso serviese do poema como unha realidade autónoma, con xogos de palabras, imaxes, pero sempre arbitrarias, non tiñan por que seguir unha lóxica. Agora, despois desta explicación un pouco xeral e moi rápida das vanguardas a nivel europeo, porque, repito, non é algo que teña moita relevancia dentro do tema de literatura galega, imos pasar a explicar o contexto específico de Galiza das vanguardas. As vanguardas foron un movimento incorporado polo Grupo Nós. Vicente Risco foi o que lle falou a Manuel Antonio, un dos principais representantes da vanguarda en Galiza, sobre estes movementos, e Manuel Antonio incorporaríaos a nosa literatura. Os autores de vanguarda en Galiza naceron arredor do 1900, e hai varias terminoloxías para referirse a eles. Por exemplo, hai xente que os chama a xeración do 25, pero tamén poderedes atopar nalgún texto que se lles chama a xeración do 22. Como en Galiza a tradición da que viñamos era o rexurdimento, que xa comentamos no anterior vídeo, co que romperon os autores foi con esta tradición, é dicir, romperon co sentimentalismo, o folclorismo e o paisaxismo. E así foi a primeira corrente que se integrou dentro dos movementos que xurdían no resto de Europa. Parecía que sempre a literatura aquí quedaba illada do resto do mundo, pero agora había unha integración real. Os poetas que se inscribiron nas vanguardas publicaron as súas obras en moitas revistas como poden ser Alfar, Ronsel, Cristal. Porén, dentro do galeguismo, ás veces non se miraba moi ben que os poetas de vanguarda decidisen romper con todo o galego para incorporarse a uns movementos europeos. Co cal, as vanguardas en Galiza non tiveron tanto carácter rupturista. Dentro das vanguardas galegas debemos distinguir entre dúas correntes. As vanguardas que siguen os movementos europeos e as vanguardas autóctonas, é dicir, aquelas que sucederon aquí, en Galiza. Dentro das vanguardas seguidoras dos movementos europeos tamén temos dúas, o surrealismo e o creacionismo. E dentro das vanguardas autóctonas tamén destacan dúas, o
o ilozoísmo e o neotrovadorismo. Entón agora imos pasar a falar de cada un delas. É importante termos claro que significan cada un destes nomes e que autores se inscribiron dentro delas. Ben, pois comezaremos coas vanguardas que seguiron toda a corrente europea. Por exemplo, o surrealismo. O surrealismo en Galiza estivo principalmente representado por Álvaro Cunqueiro, que escribiu poemas do sí e do non. Unha historia de amor cun final desgraciado, pero o importante desta obra é que seguía as tendencias surrealistas. Os poemas están escritos como se fose o fluir das ideas, moitas veces sen unha orde moi marcada, con moita influencia dos soños, polo que dixemos antes das investigacións de Freud, pero non dota de tanta carga dramática a súa obra. Dentro tamén das vanguardas galegas que seguiron as correntes europeas, temos o creacionismo de Manuel Antonio. Este foi o máximo expoñente da vanguarda en Galiza e ao desenvolver este tema non nos podemos esquecer del. Como xa dixemos antes, Risco fora o que mostrara a Manuel Antonio todos os movementos europeos. E este inscribiuse dentro do creacionismo, pero non plenamente, xa que desenvolveu un estilo moi persoal. Escribiu o Manifesto máis alá, no que se declaraba plenamente vanguardista, pero polo que o estudamos principalmente é polo seu poemario de 4 a 4 follas en data dun diario de a bordo. Podemos simplemente falar de 4 a 4. Este poemario supuxo unha gran renovación estética. E imos falar de varias características que o fan único. Primeiro, ten unha estrutura dividida en dúas partes. A estrutura superficial correspóndese cunha viaxe marítima. Como curiosidade, cabe destacar que é o primeiro poemario sobre o mar escrito dende o propio mar. Esta viaxe é monótona, repetitiva, non ten demasiado interese, pero tamén se desenvolve unha estrutura interna, que é unha viaxe interior, cara ao interior do propio poeta, que observa todo dende unha óptica bastante negativa. Outra das características importantes foi a marcada actitude antirromántica que tivo. Ironizaba sobre poetas intimistas e sobre a carga dramática que tiña a poesía galega anterior e toda a tradición literaria. A partir disto podemos sacar a terceira característica, que foi a desmitificación de moitos elementos. Por exemplo, na literatura anterior, toda a auga tivera unha carga simbólica bastante elevada. Cando se falaba de auga, podíase falar da vida, do fluir do tempo, pero para Manuel Antonio, a auga simplemente era H2O, e así é como a trata nos seus poemas. Para el, as ideas pesaban moito máis que as figuras literarias. Por outra banda, ademais dunha renovación estética con estes 3 puntos que acabamos de observar, levou a cabo unha renovación moi importante da linguaxe, e que introduciu, para falar do mar, neoloxismos, linguaxe técnica, préstamos, cultismos, hiperenxebrismos, porque el quería crear unha linguaxe literaria culta. Moitas palabras que hoxe temos no noso idioma para denominar aparellos específicos do mar ou cousas relacionadas co mar en xeral son grazas a Manuel Antonio. E agora, pasando a falar as vanguardas propias de Galiza, as vanguardas autóctonas, como xa dixemos antes, temos dúas: o ilozoísmo e o neotrovadorismo. O ilozoísmo tamén foi chamado imaxinismo e é basicamente unha personificación levada ao extremo. É dicir, collían a natureza e a trataban como se fose un ser vivo. Como imos ver tamén na outra vanguarda galega, as vanguardas autóctonas non romperon realmente coa tradición dun xeito completo, senón que simplemente supuxeron unha certa renovación. Por iso se lles chamou moitas veces as vanguardas moderadas. É que o ilozoísmo aínda conservaba formas tradicionais. Tamén se caracterizaba por ter unha rima sonante, unha lingua popular e ser moi sensorial. Dáballe moita importancia aos sentidos e buscaba evocalos constantemente. E contaba cunha certa actitude franciscana, que non sei se vos lembrades polo vídeo de Antonio Noriega Varela, que a actitude franciscana é a actitude que teñen os monxes franciscanos. É dicir, non se fixan en grandes montañas que viran acontecer grandes feitos históricos, como dixen no anterior vídeo, senón que buscan a importancia das cousas pequenas e tratanas con amor, con tenrura, unha flor, unha pedra, un pequeno animal. Dentro desta tendencia destacou principalmente Luís Amado Carballo, coas súas obras Proel e O Galo. Máis tarde, despois da guerra, varios estudosos da literatura aluden a unha certa escola ilozoísta, é dicir, a un grupo de autores que siguen esta tendencia, como pode ser Eduardo Blanco Amor. A outra vanguarda propia de Galiza
e o neotrovadorismo. Era unha corrente poética que buscaba a reformulación dos estilos e temas da tradición medieval. Como é lóxico, tras escoitar isto, pensaredes, entón, como é unha vanguarda? Ben, non é unha vanguarda ao 100%, como xa dixemos antes, é unha vanguarda moderada porque seguía a tradición medieval, neste caso das cantigas galego-portuguesas. Dentro dos estilos das cantigas galego-portuguesas, seguía recursos como os paralelismos, as estruturas estróficas, o refrán e o leixaprén, ou tamén incluía citas explícitas. E dentro dos temas, pois empregaba os temas habituais, como cantarlle as ondas do mar nas cantigas de amigo. Antes falábamos de que era unha vanguarda moderada, pero claro, só falamos de que seguía a tradición medieval, entón por que era unha vanguarda? Pois porque incluía cousas renovadoras como poden ser as imaxes, incluía imaxes moi modernas. Dentro do neotrovadorismo tamén atopamos dúas correntes. Unha corrente máis innovadora e outra máis mimética, é dicir, que se confundía máis cun poema propiamente medieval. Dentro da corrente máis innovadora temos, por unha banda, a Bouza Brei, quizáis o máis importante, con Nao Senlleira, e a Álvaro Cunqueiro, con Dona do Corpo Delgado e Cantiga Nova que se chama Ribeira. Dentro da tendencia máis mimética temos a Xosé Filgueira Valverde, pero tamén a Álvarez Blázquez, co seu Cancioneiro de Monfero. Este ten unha historia moi peculiar, porque Álvarez Blázquez fixo pasar entre a crítica e entre os expertos o seu cancioneiro como se realmente fose medieval, como se realmente o topase e estivese escrito no tempo das cantigas medievais galego-portuguesas. Cando se descubriu que isto era mentira, causou un gran escándalo, obviamente, e a tendencia máis mimética finalizou. Porén, a innovadora aínda continuou máis adiante. Pois estas serían as 4 vanguardas máis importantes dentro das vanguardas galegas. Lembremos, 2 autóctonas, ilozoísmo e neotrovadorismo, e 2 que siguen as correntes europeas, surrealismo e creacionismo. A lección de hoxe remata aquí, pero lembrade que non vai ser a última vez que falemos das vanguardas, porque cando rematemos todos os resumos de cada un dos temas que entran na Sabao, pasarei a comentar textos concretos, porque creo que é útil. Moitas grazas por verme outra vez, agardo que a cuarentena non se vos estea facendo demasiado difícil, e un saúdo, e ata a próxima.